Hola, alumnado de cuarto da ESO. Vamos a ver, continuamos a analizar o aspecto que teñen certas gráficas de funcións que debedes de coñecer. Hoxe vamos a ver o aspecto da función logarítmica. A función logarítmica sempre ten a mesma pinta. Primeira característica fundamental, o dominio sempre é os valores maiores que cero. Recordades que cando calculábamos o logaritmo de algo, ese algo tiña que ser sempre maior que cero, estrictamente maior que cero. Vale, pois se eu vou a representar a función logaritmo de x, e hai que decir a base. En que base está este logaritmo? Bueno, pois, por exemplo, se vou a representar a función logaritmo en base 2 de x, f de x igual a logaritmo en base 2 de x, se me piden representar esta función, só ten sentido para valores de x maiores que cero. Por iso, a función logaritmo só se dibuxa na parte dereita dos eixes de coordenadas, o sea, na parte positiva do eixe x, de acordo? Ben, e que aspecto ten a logarítmica? Ben, sempre a función logarítmica pasa polo punto 1, 0, sempre, porque o logaritmo de 1 en calquera base é 0, porque 0 é o expoñente ao que debo elevar calquera número para que me dea 1, de acordo? Por eso, sempre a función logarítmica pasa polo 1, 0, sempre. Este é un das características da función logarítmica, vale? Sempre polo 1, 0. E despois, para valores de x entre 0 e 1, a función logarítmica toma valores negativos. A medida que me achego 0, os valores negativos son máis grandes, o sea, cun valor absoluto máis grande, non? Están máis abaixo. A medida que eu me achego 0, isto vai moi abaixo, moi abaixo, moi abaixo. E nunca chego a pisar o 0, pero se estou en valores moi cerca de 0, isto está moi abaixo, tan abaixo como vos podades imaginar. Ben, que pasa a medida que eu avanzo do x igual a 1 cara á dereita? Bueno, pois a función logarítmica medra, pero medra lentamente, de acordo? Sempre a imaxe inversa do 1, quere decir que me coloco en igual a 1 e baixo. Esta sería a base do logaritmo, de acordo? Así que, por exemplo, o logaritmo en base 3 de x vai a pasar polo 3, 1. O logaritmo en base 8 de x vai a pasar polo 8, 1. Que quería dicir? Que iría así deitadiño, máis deitadiño. A medida que a base aumenta, a función logarítmica vai cada vez máis deitadiña, de acordo? Pero sempre pasa polo 1, 0 e sempre por aquí vaise cara ao menos infinito. Valores de i menos infinito, vale? Entón, debes de coñecer a función logarítmica, pero é certo que a veces a base do logaritmo pode non ser maior que 1, pode estar tamén a base do logaritmo entre 0 e 1. Por exemplo, a función logaritmo en base 0,5 ou 1 medio de x. Vale, esta función f de x igual a logaritmo en base 0,5 de x é precisamente a función que temos aquí dibuixada. Fixadevos que tamén pasa polo 1, 0, que esa era unha marca fundamental da función logarítmica. Ben, pois non só sei que pasa por aquí, sino que teño que saber que se comporta de forma simétrica respecto do eixe x coa anterior. De tal maneira que agora, en vez de subir lentamente, o que fai é descender lentamente. E aquí, en vez de ascender rapidamente, o que fai é descender rapidamente. De acordo? Entón, debedes de coñecer as funcións logarítmicas e identificar se o logaritmo de base entre 0 e 1, que todas teñen esta pinta, o logaritmo de base maior que 1, que todas teñen esta pinta. Canto maior sexa a base, máis se deita o logaritmo. As máis habituais é que a base sexa maior que 1, polo tanto, estas son as máis habituais. Os deberes para mañá van a ser representar a función f de x igual a logaritmo en base 3, de acordo, de x. Para darlle valores, facédelo coa calculadora, pero sempre tendo na cabeza, estes serían os deberes, vale? Deberes. Sempre tendo na cabeza que vai a ter este aspecto. De acordo? Entón, como facedes vos? Pintades un eixe x, un eixe y, un eixe x, xa o pintades un pouco desplazado o y cara a esquerda porque só vai a ter valores positivos e facedes unha tabla de valores, x, y, e ides vendo. Para 0,1, mirades canto vale. Para 0,5, vale.
evidentemente para 1 vai valer 0, porque sempre pasa polo 1, 0. E despois ides facendo os valores superiores e representades a vosa gráfica de f de x igual a logaritmo en base 3 de x. Ben, por último, para rematar, outra función que debedes de coñecer é a función raíz cadrada. Na raíz cadrada, se vos acordades, cando estudamos os dominios, o logaritmo de algo o dominio era cando este algo era maior que 0. E efectivamente o logaritmo solo toma valores para x estrictamente maiores que 0. Sen embargo, a raíz cadrada, acordadevos que a raíz cuadrada de algo, bueno, ahora vou escribir aquí f de x igual a raíz de x, que a raíz cadrada de algo, o dominio era cando este algo era maior ou igual que 0. Podíase acadar a igualdade, porque efectivamente podo facer a raíz de 0. A raíz de 0 canto vale? 0. Por lo tanto, a raíz cadrada de x si toma valores para x igual a 0, a diferencia do logaritmo, e despois medra dunha maneira que aparentemente podría parecer que é parecida a como medra o logaritmo. Realmente, se analizamos ben a forma de medrar de un logaritmo e de unha raíz cadrada, veredes que a raíz cadrada vai acabar medrando sempre máis rápida que o logaritmo. A medida que avanzo polo eixe x, se non avanzo hasta 10, igual avanzo ata o 100 ou avanzo ata o 1000, sempre a raíz cadrada acaba indo por enriba do logaritmo. Vale? Aínda que colla un logaritmo de base 1,1, que será o que máis rápido suba, de acordo? A raíz cadrada de x sempre vai a ir por enriba do logaritmo, pero bueno, igual ao principio non, despois sí, vale? Ben, non só vos quixen poñer a raíz cadrada de x, quixemos poñer unha que sería simétrica desta respecto do ix, que sería a raíz cadrada de menos x. Si esta ten como dominio os valores de x maiores que 0, esta terá como dominio os valores de menos x maiores ou iguales que 0. E isto como se resolvía? Ao pasar o menos para outro lado, cambiamos o sentido da desigualdade. Por lo tanto, o dominio desta función son os valores de x menores ou iguales que 0. Efectivamente, aquí o vedes. Raíz de menos x, se x vale menos 2, sería con menos 2. Por lo tanto, as imaxes son as mesmas que ten cara á dereita, pero cara á esquerda. É perfectamente simétrica. Bueno, pois debedes de coñecer a función raíz cadrada, que sube así lentamente. A función logarítmica, que ven desde menos infinito, ollo, moi importante, porque a raíz cadrada pasa polo 0, 0. A logarítmica pasa polo 1, 0. Pero neste cachiño, entre o 0 e o 1, vénse de menos infinito. Méteseme aquí un burato hacia baixo de dimensións infinitas, de acordo? Ben, despois, a forma de medrar hasta podería ser parecida, pero xa vos adianto que a función logarítmica vaise deitando sempre moito máis que a raíz cadrada, que medra dunha forma máis rápida, digamos, hacia arriba, de acordo? Penso que nestes dous debuxos se ven ben, podedes ver ben como van. Ben, vou vos a poñer os deberes. Os deberes serían representar a función f de x igual a raíz de, e atención, ahora vamos a facer un cambio, claro, si non, vamos a poñer raíz de x menos 1. A ver que pasa. Bueno, que pasa se cambio a fórmula, en vez de poñendo x, poñer x menos 1? Bueno, pois vos o que tedes que facer é darlle valores. Claro, cal é o dominio? Que posibles valores pode tomar x? A ollo xa se ve. X pode valer 0? Non, porque sería raíz cadrada de menos 1, e non pode ser. Donde empeza o dominio desta función? En x igual a 1, porque para x igual a 1 estaría facendo a raíz de 1 menos 1, 0, a raíz de 0. Eso sí que existe, pero a partir de aí existen x igual a 2, x igual a 3, por lo tanto, o dominio vai ser os maiores ou iguais que 1. E claro, que pinta vai a ter? Xa vos dades conta. Bueno, pensadeo vos. Representadesme, por favor, entonces, a función raíz cuadrada de x menos 1, dándolle valores, vale? Partimos de x igual a 1, que dá 0, despois x igual a 5, que dá 2, etc. Vale? Facédelo vos. Facebes estas dúas. Creo que xa intuídes que mañá o que imos a facer é algo disto no GeoGebra, igual que fixemos
coas anteriores, coas exponenciais e coas de proporcionalidade inversa. Veña, ánimo, chao.